no. Hey! No. Hey! Hey! No. Ay. Bravo!
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะอุ้ยอุ้ย Thank
Non. Si. Non. Si. Non. Non. Oh. Hey. Non. Oh.
Aziz! Aziz! L'amour est un oiseau rebelle que nous n'est frivole. Et c'est bien un bon qu'on l'appelle, c'est lui convient de nous repousser. Non, repousser. C'est français. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, les morts, les bohèmes, il n'a jamais connu d'elle. Mais qu'est-ce qu'il veut? Hey! Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends-le.
La mort. Uy. Uy, uy. Uy. Uy, uy, uy. Siya, no?
Arena.
Ehi, Tic tac, tic tac. Ehi! Ehi!
supoño que haberá moito estranxeiro e estranxeira hoxe aquí, así que vou facer para que todo o mundo entenda. Moi boas tardes, zonas e cabaleiros, que tal? Até aquí chegou o concerto singular de Píscore. Agardamos que fora do seu agrado, esperamos que pasaran polo menos tan ben como fixemos nós. Por favor, temos que dar un fortísimo aplauso á banda de música municipal de Santiago de Compostela. Coa que tivemos o placer de estrenar este espectáculo con banda fai uns tantos meses, hoxe estamos repetindo e agardamos que, bueno, lo poidamos facer unha terceira, unha cuarta ou unha quinta veces. Bueno, aquí chega o momento público. Entón, antes de nada, teñemos que dicir que se vos gustou o espectáculo, podedes buscarnos nas redes sociais, en Facebook ou en Instagram ou onde sexa, buscades Píscore, e ella gústame, e así, pois, a nosa familia seguirá medrando ata o infinito e máis aló. E se non lles gustou o espectáculo, bueno, non fai falta que vayan dicindo por aí. Agora, cando remate o concerto, estaremos encantadísimos de intercambiar con todos vostedes, pois por unha moeda dun euro, unha fermosísima chapa de Píscore, para que nos leven clavados no corazón, pero clavados de verdade no corazón, alá onde vayan. E agora sí, xa paro de rollo, chega a colaboración do público. Canten conmigo. Para, para. Para, para. Otra. Para, para.
Mene, mene. Oh, mono, Facile! Dímelo. Ah, maná, maná.